Bueno, boas tardes. Estamos agradecidos de que hoxe, pois, un pequeno grupo de persoas desta cidade nos vexamos aquí para ca intención de falar un pouco en relación cas persoas que están en situación de pobreza ou en persoas que viven no umbral da pobreza, bueno, un pouco nese entorno en que hai moitas frases para identificar, sempre mellor decir en relación con unha persona que é pobre, pois o mellor decir que está en situación de pobreza, porque a pobreza en sí non é un estado natural ou normal, aparte eso é temporal ou pode ou debería de ser temporal e, polo tanto, unha persona non é per se pobre e aí se queda, non? Sino que unha persona está vivindo unha situación de pobreza, polo tanto é mellor dicir que é unha persona que está en situación de pobreza ou que está vivindo que non cubre as súas necesidades básicas ou, bueno, un pouco intentamos, na medida en que podemos, que o lenguaxe se adapte máis ás realidades, non moitas veces poñer etiquetas que se quedan aí un pouco para sempre, non? Bueno, estáse a nivel do goberno galego facendo unha reforma da renta de integración social, coñecida como Risga, aquí en Galicia. Nos parecía que podría ser de interés valorar o que se está pedindo, o que ao final creemos que como poden salir as cousas, pero hai toda unha serie de opinións, de distintas formas de ver, de analizar, de diagnosticar o que está pasando en relación ca loita contra a pobreza, tanto en Galicia como en Vigo. Para eso invitamos aquí ao compañeiro Xosé Cuns, que é o director da Rede Galega contra a Pobreza, non? Como tal, ten unha experiencia de moitos anos, un técnico especialista en estos temas, nos vai a poñer un pouco na realidade de como está as negociacións, como tamén el prevé que vai a acabar esta reforma e algunhas cousas que el coñece aí de que posibilidades hai de que esta revisión teña un certo parecido ao que pedimos desde a calle, sobre todo que piden as persoas que viven no umbral da pobreza, non? Decir un pouco así, porque algunhas veces se vos recordalo e algunha xente como que se queda un pouco pasmada cando decimos que, por exemplo, aquí en Vigo hai 61.000 persoas no umbral da pobreza, que, por lo tanto, é un tanto por cento moi elevado da poboación de Vigo. 61.000 persoas non é ningunha broma. Se dice que a nivel galego hai alrededor de cerca de 700.000 persoas e a nivel do Estado español que pode haber alrededor de 10 millóns de persoas. Digamos que estes son datos estadísticos que poden máis ou menos adaptarse á realidade, pero polo menos, como non temos outros datos, damos os que nos achegan ás institucións públicas. Bueno, entón, cando nunha cidade como unha comunidade autónoma ou no Estado español os índices de pobreza se están consolidando, se están cronificando e se está vendo que, tal como está a sociedade hoxe en día, que hai moi pouca capacidade de reacción para loitar contra a pobreza, porque vemos que as clases medias, cando se sinten que os seus dereitos poden estar en peligro, as clases medias están organizadas, e, polo tanto, salen ás rúas, se convocan, se autoconvocan, e mesmo os propios medios de comunicación fan visible esa loita do que falan as clases medias. Sabemos todas as persoas que estamos traballando en este entorno que, aparte os que levamos anos, sabemos que é moi difícil organizar de forma permanente as persoas que están empobrecidas, porque non está en ningún ámbito laboral ou de barrios, sino que están, por decirlo de unha maneira, espalladas por toda a cidade, e despois tamén a maiores hai determinadas formas de vida que parece que dá vergonza identificarse como,
pois eso, identificarse como unha persona que non cubre necesidades básicas, que ten necesidade de acudir aos centros especializados, tanto do Concello como da Xunta de Galicia, onde estás en salas de espera que te identifican como unha persona empobrecida, hai moita xente que oculta hasta que xa non pode máis, non? Porque lle costa moito e porque é ben certo que na sociedade a xente empobrecida por parte de importantes sectores da poboación consideran que os pobres viven así porque queren, e que se quixeran cambiar e se tuveran ganas de traballar e de buscarse a vida, de ser emprendedores e de ser autónomos, que podrían salir desa situación de pobreza. Simplemente decir que desde varios colectivos desta cidade, pero a nivel galego, a nivel estatal, facemos algunhas propostas, as vou a decir, e xa lle daría a palabra a Xosé para que el faga a intervención que trae preparada, non? Decir que sabedes que hoxe máis ou menos a Risga, a renta de integración social, está en 405 euros, 405, 406, anda por aí, sin sumarlle o que despois se suma por os 50 euros para o lugar da vivenda e por cada fillo, para o primeiro 30 euros, para o segundo 70, en fin, hai pequenas sumas que fan que moitas veces as risgas, onde hai máis persoas, reciban algo máis. Pero sempre o que se percibe por parte das institucións, as persoas que o perciben, os perceptores, as perceptoras, son persoas que siguen no umbral da pobreza e siguen empobrecidas, porque esas rentas non chegan para vivir. Entón, nos, agora, cando hubo que facer propostas á Xunta de Galicia para este cambio, o que propoñíamos era que se tuvera en conta un sistema europeo que o que defende a Unión Europea e as organizacións que loitan contra a pobreza aquí no Estado español e mesmo a nivel europeo, o que dixemos, máis ou menos o que pedimos á Xunta de Galicia, como algo posible, pero no interior sabemos que vai a ser casi imposible, hoxe por hoxe tal como están as correlacións de forza e a loita contra a pobreza. O que estábamos dicindo é que a Risga, a renta de integración social, sea de 684 euros por persona de cada unidade familiar ou grupo de conviventes. Primeiro, que a Risga non poda ser solo para percibilo unha persona, sino que dunha unidade familiar ou de amigos ou de conviventes poda ser de 684 euros mensuales. Eso sí se sumaría, para ver un exemplo concreto, sería que en unha familia pai, nai e dous menores a seus cargos ou dúas persoas maiores vendría sendo unha prestación social de 1.680 euros. Isto é o que nós creímos que era posible solicitalo, non porque nos o digamos, sino porque facendo contas nos parece que tal como está, xa digo, a correlación de forzas e as capacidades que temos de loitar contra a pobreza, nos parece que isto sería un aumento que podría sacar do umbral da pobreza as persoas que están en ese umbral, polo tanto, foi o que temos solicitado á Xunta de Galicia. Si unha familia de 4 persoas recibira esta prestación de 1.680, pois, bueno, a verdad que alguna persona xa por aí abre os ollos, como dicindo, menuda historia, non? Pero, bueno, eso non é que o digamos nós, sino que as propias institucións públicas, tanto da Xunta de Galicia a nivel estatal, de Facenda, a nivel europeo, a Unión Europea, todos coinciden que, aplicando o indicador AROPE, que é ese polo que fixeron estas contas, que en Galicia correspondería estas prestacións para salir do umbral da pobreza. De forma que calquer risga que este por debaixo deso, as persoas que perciben seguirían estando no umbral da pobreza. Bueno, por un lado, creemos que é urxente crear unha conciencia social de que a renta de integración social de Galicia hai que reformala e hai que reformala a fondo. Outro tema serían as políticas de vivendas como un elemento fundamental para sair da pobreza e o dereito da vivenda, e sempre estamos pedindo desde todas as organizacións
que loitan contra a pobreza é que haya parques de vivendas en régimen de aluguer asequibles ás persoas empobrecidas. Despois, outro tema fundamental e importante é a loita contra a aporofobia. Sabedes que a aporofobia é ese sentimento que algunhas persoas teñen de desprecio, de humillación, mesmo de odio, moitas veces de agresións físicas, psicolóxicas contra as persoas que visiblemente están máis empobrecidas. Pois tamén nos parece que é importante que esta palabra, que este termo que indica ese desprecio aos pobres, que se traballe canto máis millor na prevención en espacios tanto académicos, escolares, para previr o que pode ir pasando de cara ao futuro, porque como casi todas as cousas que están escondidas aí e non se falan delas, é que os pobres, cando son maltratados na vía pública, bueno, nós temos a experiencia, primeiro porque nos la contan moitas persoas que viven en choupanas, pero tamén porque nós, estando na calle facendo algunha actividade nocturna, se teñen achegado un grupo de persoas que viñan de noite de juerga e teñen mexado contra nós como un pouco dicindo que fan estos dormindo. Isto nos pasou na Praza da Constitución, e ir fumando e tirarche a colilla en riba, escupirte e outras cousas. Bueno, recientemente aquí en Vigo hubo un acto de aporofobia que foi coñecido, que foi durísimo, onde a unha persona que estaba dormindo na vía pública acabaron tirando dentro dun contenedor, non? De escombros. Entón, estas cousas pasan, o que pasa que normalmente as persoas moi empobrecidas pensan que é un casi que bueno, que lle vamos a facer? Isto é así, a sociedade está así, casi como que xa o aceptan, non suele trasladarse aos medios de comunicación. Este caso sí que saliu nos medios de comunicación, pero en xeral non suele salir moito. E despois, outro intento que habría que facer moi grande, e xa remato aquí, sería ver, por moito que o hemos intentado en distintas ocasións, por distintos métodos e distintas fórmulas, ver como se podrían organizar grupos de persoas que viven no umbral da pobreza, que sean capaces de organizarse de forma estable e permanente, e esas mesmas persoas ser as que de alguna forma estimulan tamén a que se visualice a problemática que están sufrindo e poder loitar, porque sabemos que hai temas que afectan as clases medias salen á rúa. Estamos vendo ahora as movilizacións que hai en relación con distintas temas na nosa sociedade, pero para mí non é o mesmo falar de políticas sociales que de falar de loita contra a pobreza, porque nas políticas sociales se meten moitas cousas que afectan á sociedade no seu conxunto, e, sin embargo, hai que visualizar a loita contra a pobreza como un elemento diferenciador do que son os temas sociales, porque senón nos temas sociales hoxe en día se está metendo casi todo, e aparte porque a propia definición do que significa a palabra social afecta ao conxunto da poboación, e polo tanto a loita contra a pobreza se mete en ese saco, pero despois quen consiguen algunhas melloras cando se consiguen son as clases medias, porque teñen organizacións, teñen sindicatos, partidos, en fin, institucións que se sinten máis presionados por as clases medias que non por sectores máis empobrecidos. Bueno, entón, lle damos aquí a Xosé a palabra, dartes gracias porque desde Santiago sei que andades moi liados por ali, e que a ver, despois deixamos un tempo máis grande que podamos para que as persoas que estamos aquí podamos ter unha tertulia, e así. Vale. Gracias. Bueno, logo para as preguntas saco o micrófono e preguntades o que queirades, xa non dixo mesmo que só dixo máis claro do que podo decir aquí agora a Corantal. Moitas gracias por convidarme. Puxen o tempo, vou poñer 40 minutos, se vos parece ben, para intentar, porque eu teño rollo, se quero, poño para horas, entonces poñeme 40 minutos para que me avise alarme, así aseguramos que despois poda haber un mínimo un debate, un diálogo, e podedes
comentar. Bueno, a miña idea é, bueno, primeiro presento a APN, eu son o director, non como poñía no anuncio ao principio o presidente, non, eu son o currito da APN, son o que traballa, decir, non son son o director da rede, na que traballamos eu e dúas rapazas que estamos traballando ali, non? E a APN, como decía Antón, unha rede, a rede de, o nome é Rede Galega, Rede Europea de Loita contra a Pobreza, e é unha rede de ONGs que traballa a nivel europeo, a nivel estatal, no que están a gran maioría das ONGs estatais, e aquí en Galicia, donde hai, ca última entraba, co centro de desenvolvemento rural o Viso, pois somos 25 entidades. Como varias son federacións do eido da discapacidade, bueno, pois ao final digamos que estamos dentro 125, 126 entidades. Dentro, moi diversas, tedes aí o nome, decir, moi diversas de todo tipo de personas e colectivos, tal, co cal obliga, bueno, traballar en rede obliga a veces a equilibrios de ver o que nos une e ver, témolo moi claro, que nos une a misión de, está claro ver o que di a nosa misión, unha rede de entidades do terceiro sector implicadas na loita contra a pobreza, exclusión social e desigualdade social de xénero, que traballa polas mesmas causas dentro dun enfoque de dereitos pola defensa dos intereses das persoas en situación ou risco de pobreza e da súa participación comunitaria plena mediante incidencia política ou social. É dicir, isto si nos une, é dicir, dereitos, a palabra dereitos e a palabra participación ou loitar contra a pobreza e a desigualdade, que non é un concepto menor, que, como veredes despois, non é precisamente o enfoque prioritario ou que prevalece a hora de afrontar a pobreza, por desgracia, afrontou este tipo de... Pero sí, somos unha rede amplia, variada, por lo tanto, de construir consensos, en base a esos consensos das entidades, que as súas diferencias políticas de grado de intensidade, bueno, pues como podemos facer ese traballo de loita contra, e a partir de aí facer incidencia política, que é o principio que nos define na rede. Somos unha rede feita para facer presión política a partidos políticos e a Xunta de Galicia. Non facemos incidencia política en concellos, decidiu nin en diputacións, decidiuse na última asamblea, no último plan, non nos dá as capacidades para facer como facer incidencia política moi complexo, co estilo que temos de incidencia propositiva, é dicir, non nos veredes nunca nunha pancarta, nin tal, sino que ciencia con documentos, con documentación, con informes, con reunións continuas, con presións de distinto xeito, pero non tanto accións de rúa, porque hai entidades que non entenden que esa sea un xeito é válido, pero non do xeito das entidades. Por lo tanto, facelo con garantías, pois non podemos facelo nos 315 concellos galegos, máis alá de propostas xenéricas para todos os concellos ou de reclamar, que é un imprescindible, a coordinación absoluta que ten que haber entre concellos e Xunta de Galicia. O sea, deixamos para a Diputación e coas entidades sociales que hoxe, por desgracia, e é un dos aspectos que, dentro do noso punto de vista, motiva que sigamos tendo estas tasas de pobreza e exclusión, que cada un vai polo seu lado. E dentro de cada administración, pois van os de emprego por un lado, os de inclusión social polo outro, tanto na Xunta como nos concellos, é dicir, esa reclamación número 1 de coordinación técnica e política é unha das demandas que facemos. Pero nos dedicamos a isto, incidencia política con ese estilo. Co cal, o que me dixo Antón, un pouco de comentarvos era dous temas principais. Un, pois falar un pouco, contextualizar o que entendemos por pobreza e como é os datos que dixo de onde surden e cantas persoas hai en pobreza a nivel europeo, a nivel estatal, a nivel galego, falar un pouco de esos temas de pobreza e desigualdad, conceptualizar e logo xa baixar máis o concreto, pois por exemplo no tema da Risga. Na Risga nos fixemos un documento con todas as entidades membro, además o fixemos aquí en Vigo a última xuntada, para un documento de demandas ao decreto da Lei de Inclusión, da Risga. Pois entón comentarvos por encima, bueno, pois cales serían as principais demandas da rede. Fixeron 47 entidades, organizacións, demandas, presencias a Xunta de Galicia o decreto, é dicir, que a nosa é unha máis das 45, é dicir, eu dicilo porque o facemos con moito e eu máis que non son da rede, facemos incidencia política, pero non son, eu valoro moitísimo o traballo de traballadoras sociais en concellos e especialmente en entidades sociais, porque son as que arrisga a que padecen a burocracia, o de requisitos, o de cubrilos, o que se traballa en plazo, en a pelea do día a día e que se coñecen a Lei de Inclusión de sobra e de pelesala son elas. Eu teño un coñecemento máis dende arriba, entón, se hai alguén que traballe no día a día con bueno, aí sí lle cederei a palabra que quen domina esa materia é esta, non son as propostas que facemos a nivel xeral para mellorar a Lei de Inclusión. E polo medio desos dous temas, eu creo que é imprescindible para telos en conta, si comentarei como menos como pinceladas dous aspectos que algún que xa os comentou Antón, pero eu creo que é
darlle a importancia que merecen. Unha, por que sigue existindo as tasas de pobreza e exclusión social en España e en Galicia existentes, e aí temos que falar do aspecto de como está acabándose o intento ideolóxico e político de rematar co estado de bienestar tal e como coñecemos, o cal ese modelo no que todos cuidamos un dos outros e tal, pasar a un modelo no que cada un ou cuida de si mesmo ou senón apañarse e espabilar. Ese modelo creo que é imprescindible porque para calquera dos dous temas hai que telo en conta. Por que aumenta a pobreza ou se mantén? E segundo, porque a hora de afrontar unha renda mínima homologable a nivel estatal e que poida realmente ser efectiva na loita contra a pobreza, bueno, por que costa tanto a nivel estatal e a nivel europeo ainda máis conseguir algo deste estilo, unha renta mínima, unha garantía de ingresos. Xa non falamos de outros modelos moito máis avanzados como renta básica, renta garantías de ingresos, é dicir, que son tal como mínimo que cando unha persona precisa unha renta mínima e uns ingresos mínimos durante o tempo que precise non se o máis áxil e inmediato posible, sin toda a recua de requisitos insufribles e inmensables que se lle exixen ás persoas actualmente. E ten que ver tamén co outro, co tema de que comentaba Antón da porofobia. É imprescindible falar, ahora que temos o gran regalo de que se inventou unha palabra para definir, e moitas veces parece unha tontería, pero poñerlle un nome a algo ao final fai que realmente darse conta de que existe ese algo. E falar, poñerlle o nome a palabra porofobia, que significa textualmente odio aos pobres, ás persoas en pobreza, bueno, pois poñerlle os nomes significou bastante a hora de poder plantexar unha problemática e poder exixir e poder cambios, porque o que existe detrás de todo isto é un odio sistemático ás persoas en pobreza. Si eres pobre es por tu culpa, punto. Si es tu culpa non veñes chorando. E a partir de aí se construye todo un sistema de políticas sociais, de sistema, pero sempre hai esa idea previa que temos que analizar. Para a primeira parte, isto sempre o poño antes de empezar, porque como decía un cantautor de humor, poño ao principio a boa noticia porque logo según vaya falando non se nota nada. Entonces, como eu son optimista e nas redes somos optimistas por naturaleza, sempre poño esta imaxen de principio, é dicir, o que leva aumentado, por exemplo, a esperanza de vida no conxunto do mundo nos últimos 50 anos. Bueno, pois desde no 1920, no que a esperanza de vida pois estaba cerca nos 40 anos, bueno, pois no mundo a esperanza de vida actualmente pois está en cerca dos 65, e en España o mesmo, dos 40 aos 75. É dicir, en apenas 50 anos multiplicouse por 3 a esperanza de vida neste planeta e en España. E o mesmo a mortalidade infantil. Cando eu empecé nestes rollos traballando en cooperación internacional, non me acordo canto sea, 20 e pico anos ou así en tal, en cooperación internacional, pois daquela morrían de fame todos os días 100.000 persoas. Hoxe, cos últimos datos do Banco Mundial, morren 35.000. Triste consuelo para os 35.000 e as súas familias, evidentemente, pero certo que en apenas 25 anos, por presión social, por presión de todo tipo, por campañas múltiples, por denuncias, por persoas que morreron nesa loita ao largo de todo o mundo, o certo é que 25 anos despois, pois mide casi un 60% de persoas menos por cuestións vinculadas ca pobreza. Co cal, para tampouco deprimirnos en demasiado, hai razóns para deprimirse e estamos volvendo atrás, pero bueno, en principio, empezar con esta idea en positivo, quedémonos conforme pelesando, e máis agora que temos o exemplo de pensionistas e do 8M, demais pouco co tema da igualdade de xénero, con esas dúas maravillas de noticias que tivemos últimamente, bueno, hai razóns para optimismo. Pero dito isto, primeiro falemos, deixovos, para non contarvos moitas cifras ni moitos datos, para non aburrirvos, vou contar os principais, e se queredes, como fixemos unha ficha, resumen, explicando que contén que a pobreza, que contén que apartados contén a pobreza, os últimos datos estadísticos que se refiren a Galicia, e todos os datos, se o queredes, despois, bueno, pasadevos a ficha e o tedes aquí máis detallado. Así que só así 2 minutos, 3 minutos para as pinceladas fundamentais, porque senón aburre hasta as pedras. E logo, se queredes nas preguntas, nos estendemos un pouco máis. O que falamos cando noso indicador que utilizamos sempre é un indicador europeo que se chama Personas en risco de pobreza ou exclusión. E a Unión Europea, e nos costou, porque foi unha reclamación de moitos anos, de conseguir que non cada país medira a pobreza como lle cadraba, sino haber un indicador homoxéneo para toda a Unión Europea, que diga, que permita comparar entre países. Eso hai 10 anos, bueno, pois a Unión Europea estableceu, consensuou este indicador de persoas en risco de pobreza ou exclusión social, que basicamente a grupo tedes aí detallado, pois, 3 ideas, 3 conceptos. Unha,
Personas que están en situación de pobreza. Pois ese é o indicador de pobreza de toda a vida, é dicir, aquelas persoas que perciben pois, o 60%, menos do 60% do que a media da renda do país. En España, para entendernos, unha persona está en situación de pobreza se percibe menos de 684 euros ao mes. Que era o que comentaba Antón, por eso solicitan que a renta mínima como mínimo dea para salir da pobreza con esos 684 euros ao mes. O primeiro indicador é unha persona se entende en España, no conxunto de España, porque despois en cada comunidade autónoma é unha renda varía e iso é un tema políticamente moi goloso para algunhas comunidades autónomas, pero en principio o primeiro indicador é pobreza, aquelas que perciben 674 euros ao mes. Pero logo hai outro indicador que di que baixa intensidade de traballo por fogar, é dicir, aqueles fogares nos que as persoas que viven dentro traballan menos de 8 horas a semana. Entre o pai, a nai, bueno, os adultos e os nenos, como os adultos que viven nesa vivenda traballan menos do 20% dunha xornada laboral, se entende tamén que están en situación de risco de pobreza. E finalmente hai outro indicador que é carencia ou privación material severa, que basicamente dixeron, pois se nun fogar non se cumple unha serie de, son 9 requisitos, non se cumple 4 deles, por exemplo, non poder pagar unha letra do aluguer ou a letra de hipoteca ou aluguer, non poder manter a temperatura aceitada en inverno ou no verán, non poder asumir un gasto imprevisto. Gasto imprevisto é un empaste, gasto imprevisto non é gasto imprevisto 100, 200 euros, non é unha cantidade maior. Non ter teléfono, non poderse permitir comer carne, polo ou equivalente vegetariano como mínimo 3 veces a semana. É dicir, si unha serie de un fogar non se cumplen 4 destes requisitos, tamén se suma a este indicador de pobreza. Sumando os 3, que como os digo, están detallados aí, se tedes máis interés, bueno, pois nos sale, esta é a situación das persoas en pobreza e en risco de pobreza e exclusión, primeiro en España, onde hai 13 millóns de persoas en situación ou risco de pobreza, é dicir, que cumplen algún desos 3 requisitos, e en Galicia estamos algo millor, non moito, pero sí algo millor, desde logo comparado con outras comunidades como Andalucía, como Valencia, como infinitamente mellor, pero que ainda así hai 700.000 persoas, 690.000 en risco de pobreza ou exclusión. É dicir, prácticamente unha de cada 4 en Galicia e casi unha de cada 3 en España está en situación ou risco de pobreza ou exclusión. Aquí me interesa pararme que teñades en conta dous conceptos que son importantes. Un, inda que aquí parece unha baixada importante, realmente a baixada desde o 2015 hasta diante estamos salindo xa da crise. Levamos 2-3 anos xa de recuperación económica, de crecemento, de que, bueno, xa salimos da a realidade que a pobreza para nada disminuiu na medida en que estamos vendo os crecementos económicos actuais, é dicir, apenas un punto. E o mesmo en Galicia, aínda menos, do 25,7 ao 25,4. Este dato ano pasado, o anterior, eran 705.000 euros, é dicir, bueno, nun ano, 15.000 personas. Para o nivel de crecemento económico e o que estamos tendo, debería ser moi superior. Pero o certo é que, a salida da crisis, e logo iremos en máis casos, non está servindo para que a maioría das persoas en situación de pobreza e exclusión salgan desa situación. E segunda conclusión de aquí, temos que irnos para atrás. Estos anos, 2007, 2008, eran os anos no que éramos la leche. Isto era un país impresionante, íbamos a superar a Italia en Producto Interior Bruto, éramos riquísimo, era o tempo da burbulla inmobiliaria, todos, vamos, comíamos longanizas como os cans, como decía o chiste, pero o certo é que naquela época na que mellor estaba España e Galicia, nunca baixou a tasa de pobreza e exclusión do 22,9. É dicir, a pobreza en España e en Galicia non é un tema que dependa das crisis ou non, é un tema estructural, porque o modelo económico non favorece que a loita contra a pobreza, porque as políticas sociais, como veremos, son defectuosas, porque están moi basadas en tema de ter emprego, pero si cando deixas de ter emprego e cando se acaba o subsidio de desemprego e todas as medidas que moitas persoas teñen comprobado nas súas carnes, é dicir, hai un abismo enorme das rentas mínimas, que si o bono social, que si ter que recorrer mostradores, é dicir, non hai, se non tes emprego e se acaban as prestacións contributivas vinculadas ao emprego, estás fastidiado. Entras nun sistema, ao contrario que noutros países onde hai unha maior protección ás persoas que, ao final, non consiguen emprego ou teñen desemprego de longa duración. Por lo tanto, prácticamente o 60% das persoas que había en pobreza antes da crisis xa existían anteriormente. O resto si temos unha cantidade maior, pero isto, telo en conta, é importante. Isto me lo comento, si queredes, despois,
dar datos da trampa da estadística de cando lles interesa a gobernos defensores da unidade de España, pero cando gobernan en comunidades autónomas pues se converten en nacionalistas porque as estadísticas de pobreza lle favorecen, e al revés, gobernos nacionalistas que cando tratan de facer oposición pues utilizan os datos a nivel estatal como España unha nación única e estable para facer oposición. É algo complementario e depois o comentamos. Pero si me interesa comezar polo menos baixar os datos de Galicia, baixar como mínimo os datos que teñades algunha idea de datos de risco de pobreza ou exclusión en Galicia, das principais cidades. E aquí, bueno, pues tedes a evolución 2014-2015. No 2015 a 2016 son datos do IGE, do Instituto Galego de Estadística. Disminuíron algo as tasas de pobreza, como bichedes, pero non é sustancial a reducción. Pero si tedes as grandes números, si siguen mantendo e di o evidente, é dicir, bueno, pues como a principal, a cidade onde máis tasa de pobreza ou exclusión hai en Galicia, os datos Vigo no 2015 era Vigo, seguido de Pontevedra, e a que menos, pues Santiago, e en seguinte lugar Lugo. Pero é algo que se compraba o mesmo que da cuiga a información relativa. É moi complicado darvos información de cal é a pobreza en Vigo, cal é detallar, podervos detallar e cantas persoas son en pobreza, cantas persoas teñen privación material severa en Vigo, cantas persoas. É complicado, a información é moi feble. A que temos a nivel estatal, a nivel de cidades, grandes números, si existe, pero falta poder desenvolver estes datos. Vale, estas persoas, esas 60.000 das que falaba Antón, que con estes datos son algo máis, é dicir, vale, quenes son? De que colectivos, de que forma, de como están, cantas son mulleres, cantos son homes, cantas son menores de 16 anos ou maiores, non temos ese detalle de datos, pero sí a nivel xeral, o cal, bueno, algo de que o mesmo co sur da provincia de Pontevedra e a zona de Galicia onde máis tasas de pobreza e exclusión hai, pois en Pontevedra e Vigo son as seguintes que máis hai. Esta lo comento tamén porque está importante do que comentábamos antes e do que comentaba Antón. Por que, tras salir da crise económica, non estamos mellorando? E o que está pasando, basicamente, é... Estas son, como vedes, entre 2015 e 2016, as persoas que están en pobreza. Como vedes, prácticamente igual. A nivel español apenas variou. Entre 2015, as persoas que estaban en pobreza en 2015 siguen no 2016, nin recuperación económica ni gaitas. Pero que ocurre se miramos as persoas que están en pobreza? Persoas en pobreza vos comentei que eran aquelas que perciben menos de 674 euros ao mes. Pero unha persoa se entende que está en pobreza severa se percibe menos da mitade, 340 euros ao mes. Esas hai en Galicia, hai 3 millóns en España e 108.000 en Galicia. Aquí fixadevos porque importante, as que están en rojo son as que están en pobreza severa, as que perciben menos de 340 euros ao mes, e vedes que disminuiu do 7,6 ao 6,4%. Sin embargo, as que están entre 340 e 684 aumentaron. Que quer decir isto? Pois algo moi evidente, é dicir, cos aumentos da risga, con todo o aumento de tal, o que se conseguiu, cos que están peor, algo melloraron. Ahora, para nada lles dá para superar e salir da pobreza, é dicir, pois ganan a mellor coa apretación da risga, cos 405 euros ao mes que perciben ao mes dunha risga, pois vale, cobras algo máis dos 340 euros, saliches de pobreza extrema, pero para nada te acercas aos 684 euros ao mes. Eso é unha constante en toda España. Os que están peor, algo melloraron, pero para nada se pode decir que saliron da pobreza. Co cal, se o precio do petróleo sigue subindo, se sigue calquera circunstancia, crise nova que teñamos e tal, volveremos a aumentar drásticamente, pero casi de xeito automático, as tasas de pobreza, exclusión en España e en Galicia. Casi de xeito automático. Por qué? A pobreza é algo estructural, é dicir, por tanto, estamos vendo así, con unha constante e con unha diferencia que antes non tiñamos, e que ese dogma o temos que olvidar. É dicir, seguro que tedes escoitado infinidade de telediarios, é dicir, non hai mellor xeito que salir da pobreza que ter un emprego. Estamos creando emprego, por fin, as persoas con emprego salimos, é un dogma continuo, constante, é dicir, non hai mellor que facer que ter un emprego, e como por arte de masia, se tes un emprego, xa non eres pobre. A realidade é que, pois, cada vez máis persoas traballando 40 horas a semana perciben un salario inferior a esos 674 euros ao mes.
É dicir, os contratos todos que está vendo novos, todas as contratacións que está vendo, non son contratos fijos, estables, co salario mínimo, sino que son con distintas trampas distintos, pois con todo o que é contratos basura ou cerca de contratos basura. Non contratos, eso, con importes inferiores a 634, múltiples contratos tempo temporal que duran unhas horas, un día, varios días, co cal nin podes aportar a seguridade social sustancialmente, xa non digamos para ter dentro de 20-30 anos unha pensión decente, nin te permite aportar para un seguro de desemprego para que o poidas percibir cando quedes en desemprego, non. Tempo de contratos fixos, estables e a longo plazo, eso non é, como antes ocurría nas salidas de outras crisis, non está sendo así. A precariedade é a norma da nova contratación laboral. Outro concepto que é importante ter, vamos, esos datos de pobreza, se os falamos por tramos de edade, por personas. Bueno, pois aí temos varias. Isto que vedes aquí, e non é casualidade, isto que vedes aquí, que vedes que baixou enormemente a pobreza durante a crisis e agora está volvendo a aumentar un pouquiño, son as persoas de 65 ou máis anos. É dicir, as persoas de 65 ou máis anos durante a etapa da crisis non só non aumentou a pobreza, sino que disminuiu. Por qué? Porque o resto de tramos de edade aumentaron. É dicir, todos os demais nos fixemos máis pobres, pero as persoas maiores de 65 anos disminuíron a súa pobreza en comparación. Por qué? Porque as pensións, aínda que apenas aumentaron e apenas tal, pero ao final é o modelo, non hai mellor xeito, demostración de como se loita contra a pobreza. Pois dándolle carto a xente, dándolle unha cantidade que sea mínima ao mes, sin pedirlle, pois, sabe, a que excursións vas a ir do Inserso, a que excursión vas a ir, e que vas facer, e faite un examen, non, dalle os cartos, e sabe perfectamente as persoas en que gastalos. E cando os gastas, a pesar de que tuveron que a maioría dos nosos maiores pois traballar toda axudando aos fillos, acoller a todos os que había desoficiamentos e volvelos a acoller nas casas, non é tan certo que, pero certo é que, ao final, que as pensións, aínda sin aumentar, bueno, pois sigue sendo o mellor xeito para loitar contra a pobreza. E hacia arriba temos, as dous que están arriba, tamén algo que nos diferencia de outras crisis. Estos que están aquí, que aumentaron, e sabemos como aumentaron nestes últimos anos, son os jóvenes entre 16 e 29 anos. E os que están aquí, ainda agora baixou un pouquiño nos últimos anos, pero os seguintes que non son os nenos e nenas, os menos de 16 anos. É dicir, o que máis afectou a crise é os máis mozos e mozas. Co cal entramos nalgo en cooperación, cando traballaba en cooperación había algo que chamaban a trampa da pobreza, ou o círculo vicioso da pobreza. Aquí hai máis carto para pagar expertos, entonces chamanlle transmisión interxeneracional da pobreza. Pero basicamente é, e ademais o constatades todos que vides aquí, se o teu avó era pobre e o teu pai era pobre, os teus máis normal, se non hai unha intervención en educación, en sanidade pública, en servicios sociais, é que teus fillos e os teus netos sexan pobres. E ese é o que estamos entrando agora en España, que por primeira vez dende hai bastantes decenios a xeneración máis jóvenes van a vivir peor que os seus pais e os seus avós. Nos salva algo noutros países europeos, que aquí hai moita máis propiedade de vivenda, é dicir, non é vida de lugar, que, bueno, que habrá herencias de vivendas entre avós, a pais e a fillos, eso nos salva algo. Pero ainda así, estamos entrando nese proceso de que, cando estes jóvenes de 16 a 29 anos, con contratos basura, que non están podendo aportar o desemprego, vayan cumplindo 40, 45, 50, vayan tendo pensións de 500, 600 euros, non como as de agora, porque terán, bueno, todos os problemas sociosanitarios, os problemas que van ver no futuro, é dicir, non é un problema só que sea actual, sino que é, sobre todo, tamén de futuro. E iso antes non existía. Sempre a salida da crisis era, bueno, pois sempre había unha serie de melloras tamén sobre as poboacións máis jóvenes. Agora non é así. Esta é pobreza, pero nós dende a PN e dende as entidades non nos parece, sempre é importante falar dun concepto, e aquí nos empezamos a diferenciar entidades de outras. Non ten sentido falar da pobreza sin falar da riqueza. Non ten sentido falar de loitar con eficacia contra a pobreza se non se fala de desigualdade, da diferencia entre persoas ricas e persoas máis pobres. E aí, bueno, pois España é o país da Unión Europea no que máis creceu a desigualdade detrás de Rumanía nos anos 2007 ao 2015. Récord europeo de crecemento de diferencia entre persoas ricas e persoas pobres.
E aí esta frase me gusta poñela moito porque é unha frase dunha das persoas máis ricas do mundo, Warren Buffett, que dixe no New York Times hai anos de claro que hai unha guerra de clases, pero es mi clase de los ricos la que la ha empezado e vamos ganando. E van ganando por goleada, absolutamente por goleada. A desigualdade está disparada en España, especialmente, e tamén a nivel internacional, pero especialmente en España. Como di un documento de Cáritas moi interesante, decir, a secesión moral de los dueños de la pobreza. Pues al final, los dueños de la riqueza, de la pobreza tamén son donos da pobreza, pero da secesión moral dos donos da riqueza. Pois non temos por que pagar impostos porque nós non ganamos limpiamente os nosos o que traballamos. Por lo tanto, non temos por que pagar impostos, non temos por que pagar porcentualmente. Warren Buffett se queixou de que pagaba máis impostos a súa secretaria que él, en porcentaxe. E esta é unha das situacións que estamos en desigualdade entre persoas. Este é o aumento da desigualdade en España, como vedes, disparado, e en Galicia un pouquiño menos, que hai máis igualdade, pero estaríamos algo semellante entre personas, e sempre entre personas, sempre especialmente as mulleres. Se salvaron un pouquiño durante as etapas da crisis, porque a maioría de novas persoas empobrecidas eran aquelas que traballaban na construcción ou en sectores de pouco emprego, entón a maioría afectou a homes que eran os que traballaban, pero ademais é matemático, é dicir, sales da crisis, a quen volve a perxudicar especialmente a pobreza e a exclusión? As mulleres de novo, é dicir, por todo o tema de contratos aínda máis basura que os dos homes son a das mulleres en medio, é dicir, bueno, desigualdade entre personas e sempre melloras. Hai sempre, interesa tamén comentar esta idea, recordades durante a crisis el mensaxe por terra, mar e aire que recibimos de hai que apertarse todos os cinturón para salir entre todos da situación da crisis económica. Bueno, pois xa pasada a crisis, isto é dividir os salarios entre os salarios máis pobres, o 10% máis pobre, e este é o salario que corresponde ao 10% máis alto. Este, se non me equivoco, son cerca de 5.000 euros ao ano de salarios, de soldos. Bueno, pois o 10% máis pobre entre 2008 e 2014 perdeu de salario o 30%, o 27,8%. O 10% cos salarios máis altos perdeu, desde que empezou a crisis hasta que rematou, o 0,6%. Salvo que haxa aquí alguén que me sorprende que este aquí nestes tramos altos, pero isto foi os que estades aquí son 25.000 euros ano, 26.000 euros ano, isto, quen se apretou o cinturón durante e agora a salida da crisis son as rentas medias baixas e especialmente as máis baixas, os que máis perderon, os máis pobres son os que máis perderon durante a crisis. Por eso, é unha das razóns de aumento brutal da desigualdade en España. E esta é outra forma de velo, é dicir, este é o que disminuíron as prestacións por desemprego, e este, según disminuíron as prestacións por desemprego, o paro e o subsidio de desemprego e tal, pois este é o que aumentou a pobreza e a exclusión social. O da baixo. Bueno, non ten moita... Hai desigualdade tamén entre territorios, e isto é algo tamén que hai que terlo en conta entre o que é o sur e o sureste de España. Pois as tasas de pobreza e exclusión son moito máis altas. Bueno, pois entre unha Murcia, que ten un 45% da súa poboación en pobreza, en risco de pobreza e exclusión, Andalucía, que ten un 42,3%, Extremadura, a Navarra, que ten un 14,5%, País Vasco 15,3%. Logo veremos que tampouco é casualidade, non é só o que recaudan os seus impostos, sino que tamén fixeron un pacto político hai moitos anos de ter unhas rentas mínimas decentes. E, por tanto, en Euskadi, ainda que algunha exdirectora xeral da Xunta me dixera que iso era ciencia ficción e que non lle falara de ciencia ficción, pero non fai falta irse a Noruega, aos países nórdicos, para encontrar referentes de como, con rentas mínimas decentes, bueno, pues Euskadi ten estas tasas de pobreza. Pero hai unha diferencia enorme entre territorios porque, por desgracia, aínda que a Constitución diga que todos os españoles somos iguales ante a lei, a realidade é que as diferencias entre territorios, entre persoas, son brutais. E esa é unha dificultade seria para loitar con eficacia contra a pobreza. Outra forma de velo é, bueno, pues, despois a volveremos a rentas mínimas, falar da risga brevemente, pero como cantas por cada 1.000 habitantes perciben unha renta mínima. Bueno, en Galicia estamos por aquí polo medio, aquí estamos. Aumentou algo, estos son 2015, no 2007 aumentaron bastante máis, estaríamos por aquí.
porque na Xunta duplicou o orzamento para Risga, en incidencia política non facemos, é raro que eu fale de blanco e negro. Por tanto, non mides decir la Xunta, Galicia por ellos, no, porque hai cousas que ven e outras que peor, e hai cousas nas que se avanza e nas que non se avanza, algunhas é decisión política, pero outras é tamén por dificultades internas para conseguilo, dificultades, é dicir, é máis complexo que, ainda que sea máis bonito decir blanco e negro por aquí imos. No, o certo é que a Xunta aumentou, duplicou o orzamento da Risga nos últimos 4 anos. Insuficiente todavía totalmente, e máis co decreto que está pendente, pero o certo é que estamos, comparado con Castilla-La Mancha, donde 1,4 de cada 1000 habitantes percibía unha renda mínima, hasta o País Vasco, donde 36 de cada 1000 habitantes perciben unha renda mínima. E se queredes Galicia, bueno, pois Galicia estamos por aquí 5,7, bueno, pois comunidades cercanas a nosa, pois estamos por detrás de Castilla e León, cousa que é ideal para facer incidencia política, facerlle comparar con gobernos semellantes ao que goberna a túa comunidade. Entonces, sempre lle teremos xente de Castilla e León para explicar como funcionaría a lei de inclusión, como en tal, que eso, bueno, sabemos que molesta un poquinho e anima a facer cambios. Pero que se comparamos con Asturias, pois Asturias casi son 3 veces máis que o que estamos percibindo en poboación que aquí en Galicia. É dicir, as diferencias son brutais tamén entre comunidades e entre... E logo hai outra diferencia, exclusión, e isto hai que telo en conta tamén, entre ferramentas. E aquí entramos en algo que é a dichosa burocracia. É dicir, unha das eivas drásticas, brutais, que impiden que as persoas salgan da pobreza, es que ao final as persoas, en vez de buscar como salir da pobreza, están buscando o seguinte mostrador e o seguinte sitio onde presentar un papel e un documento. Estas son todas as, non son un resumen das prestacións contributivas, as que dependen do Estado. Aí están el plan prepara, el subsidio, el plan RAI, todas as pensións que se vos ocurran, resumidas aquí. Tal, eso fixemos un traballo un día cando nos las presentaron en APA en España, de empezar a recorrer a que nos presentó durante 10 minutos, empezar a decir os requisitos de cada unha delas. Cando levábamos 10 minutos, como un público vos, levantaron a man, pero ti, cala a boca, pero dinos, si ti estás fastidiado así, imagínate, para unha persona dos 13 millóns en risco de pobreza e exclusión, que para poder comer, sobrevivir, non irse da casa, ten que saber de memoria as diferencias entre unha e outra, que se lle acaba a Risga e ten que pedir a RAI cumple X meses para poder despois volver a solicitar Risga, que só sea suspensión, pero non extinción, porque se lle extingue ten que volver a solicitar, se a volve a solicitar ten que ir ao Concello, danlle cita un mes e medio, 2 meses con sorte despois, ten que pasar do logo ao Concello hasta que resolve, ten que ir á Xunta, tarda 2 meses, pídenlle un papel que se lle olvidou, pero que tamén ten a Xunta ou Concello por outro lado, pero parta outro mes, é dicir, aí entendemos unha reclamación das persoas nosas é que nos teñen prohibido falar de burocracia, xa falan de violencia administrativa. E é un término moito máis exacto. Pero isto, ter en conta todo isto, porque estas son as das comunidades autónomas. E aquí xa empezamos con medidas que duran 1 ano, que duran 1 ano e medio, que duran 2 anos, que cambian os requisitos sobre a marcha, que despois, ainda que os requisitos sean únicos por lei, logo cada delegación a Xunta entende do seu xeito, é dicir, bueno, pois entramos noutra problemática. Pero esta desigualdade entre instrumentos tamén hai que ter en conta. Desigualdade entre persoas, territorios e entre instrumentos. Co cal, 2 pinceladas solo de por que nos ocurre isto e por que, ainda que ahora vou a falar a Risga, que era o que me pedía tamén Antón, que a mí os temas que me molan son estos, pero bueno, despois se queredes no diálogo falamos. Unha é por que ocurre isto? Primeiro hai que ter en conta o cambio político o que estamos asistindo desde hai 20-25 anos, que basicamente é isto que nunha asamblea de APA en España hai 5 anos dixemos, se responsabiliza al individuo de su situación en una sociedad en la que las estructuras generadoras de desigualdad y exclusión quedan absueltas de responsabilidad. Resumido, buscadevos a vida, espabilade, e se non espabiláis, se non traballáis, os jodéis. O mismo que lle dicimos cando damos en charlas en colexios ou institutos, ou quenes sacaron de media sobresaliente, levantan a man o 10 ou 15%. Pois o resto non veñades chorando para pedir logo que vos den unha renda para irvos de casa, por ter estudiado e sacar sobresaliente. Non o sacaches, pois non veñas chorando. Pois se te dá para pagar a sanidade, se te dá para pagar a educación, se te dá para pagar un máster, é dicir, teu problema. Cada un aquí a espabilar, a traballar, e se non, ajo e agua. Ese mensaxe que rompe toda a idea de Estado social e de dereito, que é o que está en peligro, o que temos agora en peligro actualmente. Esa idea de que, e iso vos pido a súa despois para o diálogo, porque non conseguimos transmitilo. Como somos
como transmitimos esa maravilla de que todos cuidamos un dos outros os que estamos aquí? Como transmitimos que eu acepto perfectamente, Antón, que me quiten o 30% do meu soldo, porque con eso sirve para pagar vos a sanidade, os que estades aí, pagar as pensións, pagar coa esperanza de que eu, cando cumpla a xubilación, tamén me van a pagar, que se quedo enfermo, pois vou ao hospital e non me cobran nada, que eso é raro no mundo, o normal no mundo é que teñas que pagar, ou tens que pagar un seguro privado, ou que esa idea de contrato social, de Estado social e de dereito é o que está en perigo. Pasar dun modelo no que todos cuidamos uns doutros a un modelo no que cada un se ten que buscar a vida para conseguir ingresos e pagalo pois, de xeito privado. Ese é o que está en perigo. E moitas veces, a hora de falar de pobreza e exclusión, non acabamos de chegar nunca, se fala como un tema técnico da pobreza. Non, primeiro pobreza ao lado de riqueza. E a partir de aí, que idea de estado de benestar ou como queremos continuar con ese estado de benestar. Porque é realmente o que está en perigo. E ora, a resposta tamén, co tema das mobilizacións de xubilados, é un exemplo de como loitar contra esa situación. E que, ao final, non lo ganamos, polo tanto presionamos, salimos a rúa, exixímolo, e cambiamos, e que seguir, pois é o sempre de como continuar con ese estado de benestar. Pero, como decimos nós, non vale defender as pensións, pero logo quero ver cando defendamos os dereitos por provocar de xitanos e xitanas, cando defendamos os dereitos dos inmigrantes irregulares que chegan en España para que poidan ter un dereito a unha vida digna, como facemos logo para defender os dereitos de quenes están en situación de pobreza e exclusión. Non hai barreiras entre persoas en pobreza ou exclusión. O estado de benestar é isto. Vos acordades que vos dicen que as persoas maiores de 65 anos son as que máis disminuíron a pobreza e que están en tasas do 11%, máis ou menos? Se non houbera pensións, porque as pensións é unha ferramenta social, 82%, 8 de cada 10 persoas maiores de 65 anos estarían en situación de pobreza. Gracias ás pensións que pagamos entre todos, porque eso é o Estado social, é o 11%. E o mesmo, se queredes, menores de 16 anos, o 41% estarían en porcento de pobreza se non existiran as medidas sociais. Con elas é o 30%. Esta diferencia entre xubilados e maiores ven que se explotou e se explota para facer competir a maiores de 65 con menores de 30. É dicir, coño, que tedes unhas pensións que xa vos vale, que algúns que estades forraos e que vides máis dos que traballáchedes. Co cal, oye, tal e como están os rapaces e os mozos de fastidiados para salir adiante, habría que moderar un pouco as pensións e pagar e non crecer máis do 0,25, porque co que ese crecemento, pois pagamos as persoas para que salgan e poidan seguir pagando. É constante o enfrentamento, provocar o enfrentamento entre colectivos, a culpabilización e enfrentamento entre colectivos. Pobres daqui contra pobres de alá, os parados contra os que traballan, os inmigrantes, que é unha das máis socorridas por desgracia utilizada políticamente, os inmigrantes contra os daqui, os discapacitados, os con discapacidade que teñen moitas melloras comparado co resto. É dicir, é continua a tendencia a enfrentar a persoas, porque mentre te enfrentas entre colectivos, e en redes sociales é evidente, bueno, pois aumenta a desigualdade. Mentre peleamos entre nós, aumenta a desigualdade. Por eso na misión de APN pon causas comuns. Pelesamos por causas comuns. A pobreza non distingue con persoas, non de colectivos. Logo hai que ter medidas específicas para apoiar aqueles colectivos que teñan algunha situación específica. En principio, falamos de causas común. Co cal esta idea é importante transmitila e despois a derivación, que é algo que tamén que nos preocupa. Si la culpa é tuya, porque non espabilaste lo suficiente, se ainda así, pues, das que dormir a rúa, estás en pobreza, pues vale, se eres tan inútil que nin para conseguimos terte un tralle, pero sempre haberá xente de bo corazón que, bueno, pues recollemos esmolas, te damos unha pequena axuda para que poidas comer, para que non salgas, e estamos vendo un avance serio de entidades ou de organizacións asistencialistas, diferentes ao modelo pues, que tendemos en APN, o asistencialismo. É o que di a Biblia, dar de comer a unha persona un día, pois ten sentido, todo sentido a quen está, e además en España eso é moi evidente, é dicir, axudar a quen o precisa. Se axuda cando hai unha emerxencia, España, con diferencia a outros países, se volca cando hai unha emerxencia fora de España e dentro. E iso explica moito porque non houve estallido social durante a crisis, porque axunamos aos veciños, centros familiares, axudan. Hai unha... Pero eso funciona un ano, recoller alimentos funciona un ano, funciona 2 anos. Pero pasados 7 ou 8 anos da crisis, un pouco cae unha certa evasión de responsabilidades dos concellos e das xuntas e caso para seguir dependendo de que moi boa xente con bo corazón que dedican o seu tempo e as súas horas e os seus cartos
a seguir recaudando alimentos para repartir entre los más desfavorecidos, con unha palabra que odio. Non, ao final hai que buscar soluciones, é dicir, non é como combatir con tiritas o cáncer, non, pois non é, hai que buscar medidas para que ao final non teñas que volver a dar alimentos o ano que ven, sino que teña unha renda, que teña algúns ingresos estables, que poida mercalo no comercio do barrio como calquera de nós, pois medidas deste estilo. Pero iso é tamén algo que nos está comendo, que nos preocupa seriamente nas entidades. E a última derivación é, bueno, todo isto vai increcendo e agora nos preocupa especialmente o que comentaba Antón. Como estamos chegando xa dese desprecio primeiro pola pobreza, chegando xa a un nivel de odio, da porofobia, no? E os presuicios que hai sobre as persoas. Isto fixeron no último encontro de participación de persoas en pobreza e exclusión que fixemos o ano pasado, quixeron falar nos grupos sobre pobreza, sobre presuicios e estereotipos. Entón, é un encontro no que juntamos persoas de todo tipo, das entidades, membro, pois veñen todo tipo de colectivos, juntamos de todas as que se vos ocurran e dixemos a falar que estereotipos que vos din, que mentiras credes que vos din a cada un de vos. Bueno, pois de todo tipo hai, pero nos deixaron absolutamente, non se libra ninguén dos que están mal. Non se libra as que máis, con todo sempre muller, pero las mujeres sin hijos non están completas, los musulmanes son menos, los negros son sucios, los gitanos son vagos, ladrones o traficantes, las personas sin hogar están así, son peligrosas o están porque quieren, os parados de larga duración quieren vivir de las ayudas sociales, los jóvenes no tienen valores o tienen aspiraciones en la vida, de todo hai, é dicir, pero isto, e os que estades en redes sociales, en Twitter, en Facebook, en Instagram, o estades notando, seguro, bueno, pues aumento de odio, de debate, de confrontación é crecente e a que máis perxudica é as entidades, as persoas que están nesta situación. Vale, co cal, esos dous convenios si nos interesa, porque senón, inda que me estenda máis, pero creo que é importante ter o marco xeral de non falar na caer na trampa de que a pobreza é algo técnico e que ayudemos e con ayuda ya se soluciona, non. Hai que ter unha concepción, somos unha rede de incidencia política e, por tanto, ter esa concepción política de que estamos falando dun concepto político. Con eso chegamos ao que é rendas mínimas, a que vou a referirme brevemente que as principais pinceladas. Que as rentas mínimas, o que vos comentaba da dispersión de unha renta mínima é unha idea para as persoas que en peor, digamos que o último recurso para as persoas que están en situación de pobreza e que o que pretende é darlle uns ingresos mínimos co que poidan, como mínimo o básico, subsistencia para partir de aí poder poñerse a ter garantizado o mínimo para poder buscar traballo, salir desa situación. Todas as comunidades autónomas, e este é un dos primeiros problemas, bueno, a nivel europeo a dispersión é absoluta. Logo vos pasarei, se queredes, unha campaña que está facendo a nivel europeo para recoller sinaturas para que haxa unha normativa europea de rentas mínimas, porque as diferencias son brutais. E o odio que estes sistemas de rentas mínimas é constante. É dicir, hai países que se negan en rotundo a dar ni un solo euro ás persoas en situación de unha renta mínima. É dicir, e presionan a Comisión para que non a haxa. É dicir, é un dos problemas vende a nivel europeo. A porofobia pura e dura elevada. É dicir, no, se eres culpable da pobreza, encima vou dar cartos. Carallo, traballa, coño, se non, pues, tírate dun ponte. Entón, moitos países levan esa posición a normativa política. Unha das demandas é ter como mínimo un sistema de garantía de ingresos de rentas mínimas a nivel europeo. Isto levamos a España e este mapa é o nome de cada comunidade autónoma fai o que lle cadra. E además xa empezando a chamarlle por nombres que logo fan moi complicado, pois unha chamalle ingreso mínimo de solidaridade, a non ser a renda de inclusión social, pero logo xa empeza Extremadura a fastidiar o nome e empeza a chamarlle renta básica de inserción, co cal xa se complica o invento para despois a hora de falar dunha renda básica. Logo veñe un partido político te chama, ou se chamalle renta básica, mañán chamalle renta mínima, outro día chamalle garantía de ingresos, outro día, e entramos nun totum revolutum do que ao final é complicado decir que entendemos. Esta non é explicatable, simplemente o que vos comentaba antes, cantas perciben por cada 1000 habitantes. Co cal, ao final, cales son as demandas básicas dende EAP en España? A primeira demanda que hai é que haxa unha lei estatal de rentas mínimas. Non ten sentido que cada comunidade autónoma faga o que lle cadra ou faga según o que coincide en cada momento. Non, unha lei estatal ten que haber que garantice que dá igual a persona donde viva, a comunidade autónoma na que viva, teña dereito a unha renda mínima. Que si se traslada de Valladolid a Vigo, pues que veño o expediente de Valladolid a Vigo e que non lle obriguen a ir de novo ao Concello a pedir de novo unha risga cando xa tiña concedida en Castilla e León. Eso que parece tan obvio e que en sanidade máis ou menos o temos,
Pois non ocorre así. Hai un artigo que teño que se chama Confederación Española de Dereitos Sociais Autónomos, que cada comunidade autónoma pois vai ao seu... Entón, como mínimo, algo tan obvio con que haxe unha lei estatal de garantía de ingresos, que como mínimo da igual a comunidade autónoma na que estés, se faga os ingresos e teñas un mínimo de ingresos. O seguinte paso é avanzar dunha ingresos mínimos, te damos os cartos e xa está, pero tras pedir un montón de papeles, justificación e algo que se chama garantía de ingresos, que é cos mínimos requisitos posibles, pois que a persona, si traballa, non percibe, si traballa a tempo parcial, pois que poida percibir unha renda mínima que complemente as esos 684 euros ao mes, que como mínimo haxa unha renta que permita garantir os ingresos dunha persona no tempo. E a partir de aí a pelea é en cada comunidade autónoma. Tede en conta, despois se queredes comentaremos, eu dixen Antón, nunca empezo falando de, porque despois sempre nos debates sempre acaba saliendo la renta básica. E ya sale la renta básica e entonces despois saldrá la renta básica. Nos o que facemos é reclamar medidas, porque nos lo piden as persoas e as entidades, para mañán ás 9 da mañán, cando abra e veñan as persoas, a Cáritas, a Emaús, a Érguete, a Daun e tal, é dicir, que solución lle damos para que mañán, como mínimo, cobro complemento de vivenda en vez de 50 euros na risga, intentar que sean 150 euros. Logo pelexamos por medidas a longo plazo, a máis plazo, pero en principio as demandas que facemos son para mellorar, ir progresivamente mellorando ingreso e mellorando a xena. E iso que propusemos tamén en Galicia. En Galicia hai unha cousa que se chama Lei de Inclusión, que se creou aí no 2013. Unha lei de inclusión, digo porque despois, para facer incidencia, é importante telo en conta para ver as dificultades que a Lei de Inclusión no seu momento, no 2013, foi recoñecida como moi avanzada no conxunto de leis do Estado español. Por qué? Porque era unha lei que xa contemplaba, non é darche un ingreso e xa está, xa contemplaba varios tramos, é dicir, pois, primeiro un tramo básico para comida, para vivenda, pero logo xa contemplaba que si, mentras estás cobrando a risga, pois vas encontrando un emprego a tempo parcial, bueno, pois que te permita compaxinar, eso que acabamos de falar, pois que te permita compaxinalo, medidas de emprego, que si despois estás buscando activamente emprego, mentras tanto, darte outros cartos a maiores para que poidas facilitarte a túa búsqueda de emprego. Eso, cando se fixo no 2013, era moi avanzado, era unha das demandas do conxunto de sector e se fixo. O fixo no goberno anterior, no bipartito, e o PP, máis ou menos, sobre todo por influencia das responsables técnicas da Consellería, que seguiron defendendo, ao final, pois foi para adiante. Ora, no 2018, hai moeles máis avanzadas, en Cataluña, en Navarra, están moi en Aragón, bueno, hai experimentos moi interesantes de rendas máis altas, pero no seu día era unha lei moi avanzada, e para algunhas comunidades autónomas o sigue sendo. De feito, posiblemente igual dentro de pouco vayamos a Madrid porque queren implantar algo semellante. Co cal, si para algunhas comunidades ainda seguen sendo moi avanzada, pois entender a dificultades para conseguir ir avanzar ainda máis ou facer, se nos din que é boa, se nos din que funciona, que tanto non funciona que nos van chamar, é dicir, noutras comunidades están bastante peor co que estamos aquí. Entón, a partir de aí, o que establecía a Lei de Inclusión era, no plazo de 6 meses, 6 meses un ano, non me acordo agora, 6 meses despois da súa publicación terá que haber un reglamento, porque era a lei xenérica do 2013 e en 6 meses decía que tiña que haber un reglamento. O reglamento, 4 anos despois, para 5, está sin facer. Co cal, grande dos problemas, un gran parte dos problemas que hai nos concellos, nas traballadoras sociais dos concellos, nas entidades, nas persoas que padecen, é porque tes dereito a unha renta mínima, vale, e como? E en base a que? E en base a canto? É dicir, non está escrito, hai directrices internas, pero cada delegación da Xunta fai o seu, aí, por non regulalo, pois ao final aumenta a burocracia e todo que... Co cal, ahora, por fin, temos un borrador de decreto, de reglamento, e iso hai que recoñecerlo a Xunta, é dicir, recoñecer ao novo equipo da Consellería con José Manuel Rey, que o compromiso era de facelo, porque se non o facía, e se o fixo, aparte de aumentar o orzamento para a risga, que tamén era outra das peticións que se lle facían, é dicir, ainda que sea mal, pero como mínimo aumenta ese orzamento, duplícao, porque ao final está aumentando brutalmente a pobreza e a exclusión. E agora estamos na fase do decreto de facer propostas ao decreto. Non é facer propostas á Lei de Inclusión. A Lei de Inclusión sigue vixente, por lo tanto, esos 405 euros dos que falaba Antón, aí siguen. É unha cantidade mínima moi pequena, outras comunidades xa están nos 600 euros, a gran maioría, pero aí optamos, e tamén se pedimos cambiar a Lei de Inclusión, pois encima
non temos nin lei de inclusión nin decreto, co cal, bueno, pois estamos enfocados en cambiar o decreto sabendo que a gran maioría das eivas que ten proveñen da lei de inclusión, moi boa no seu momento, pero que agora non permite a lei de inclusión solicitar unha renta mínima se estás percibindo un emprego, se estás cobrando un soldo, e cos novos soldos, cos novos que vos estaba comentando de contratos basura, os contratos de 100, de 200 euros, de 300 euros son norma entre as persoas en risco de pobreza e de exclusión. Pero non permite a lei, se ti estás cobrando un soldo de 200 euros, bueno, podeis solicitar a risga. Moitas veces te quitan, incluso como fixeches un acto cunha persona aquí en Vigo cunha muller hai pouco, como se recoñeceu nunha actividade maravillosa de leválo a xuzgados e que un xuiz recoñecera que tiña dereito unha persona, o cual nos facilita moitísimo a hora de negociar despois os cambios na renta. É dicir, non permite ese tipo de cambios a lei actual. Por lo tanto, o que fixemos foi demandas para que o decreto, como mínimo, non perxudique a lei o que xa se establece na lei. Vos comento brevemente en 2-3 minutos e xa o deixo para Faracóns cares son as principais. Por exemplo, a primeira é non empeorar, isto las teño por aquí, isto que estou poñendo o teño por aquí, escrito por se queredes poñer, non empeorar a lei de inclusión. Por exemplo, reforzar o apoio en vivenda. A lei di terán dereito a un que chama un complemento por vivenda de ata o 25% do IPREN, que se chama, un indicador, que é unha trampa para as persoas en pobreza do IPREN, que eso falamos noutro momento. Esos son 150 euros ao mes, máis ou menos. Pero di unha disposición adicional. Mentras non este o reglamento, non se darán esos 50 euros, serán como moito 50. Ahora vemos no decreto, no borrador de decreto, que aparecen os 50 euros para poñelos firmes. Dicen, oye, no. Si a lei di que podemos dar hasta 150, non me poñas ahora no decreto 50 de novo, que puxeches ti que era excepcional. Por lo tanto, peleas dese estilo. Adaptarse ao mercado laboral. Pois poder forzar un pouquiño, de que forces un pouquiño a lei, que hai xeitos de forzar a lei. Todos. Para el mal sempre hai xeitos de forzar a lei. Para el bien se pode forzar un poquito, para que si estás percibindo un ingreso ou un salario basura ou mínimo, pero que poidas compaxinalo cunha renda o que se permita. Se permite tamén medidas na que queremos que hai avance que se pode garantir o interese superior do menor. É dicir, a pobreza infantil, que como bichedes é onde aumenta, nos asociamos sempre a dependencia. É dicir, as persoas que cuidan de outras. É dicir, é un factor, ter un neno en España é un factor de risco de pobreza. Encadeza a pobreza. E se estás vivindo sola, digo sola en femenino, porque o 80% dos fogares cunha muller, cun adulto e con nenos, o 80% son mulleres. E máis do 50% están en situación de risco de pobreza. Pois eso, teñámoslo en conta, e que se asocia, o mismo que se asocia que hai un procedimento de emerxencia cando é unha muller víctima de violencia machista a que solicita risga, que hai un procedimento abreviado e extremadamente rápido, se o hai, pois esténdeme a excepcionalidade e a emerxencia cando unha familia ten nenos, e máis o sea unha familia, decir, se pode, se hai esa excepcionalidade, hai xeitos de facelo, bueno, pois traballar, por exemplo, dese tema e o enfoque de xénero. Colectivos que hai 5 anos non tiñan a mesma presencia, pero que ahora cada vez teñen máis, colectivos con enfermedade mental, con patologías minoritarias, persoas en situación de desemprego de longa duración, que hai 5 anos non existía como é agora, pero ahora case o 50% das persoas en desemprego levan máis de 2 anos en desemprego. É moi fastidiado, moi complicado, e máis co desastre, e ese outro aspecto, desastre das políticas de emprego e das medidas de emprego, eso sería para falar outra charla, máis con eso, decir, hai que garantir, bueno, como se lle permite a esas persoas. Seguir simplificando a percepción de varias risgas por enderezo. Ahora hai unha dificultade de, unha constatación é, 2 familias ou varias persoas que viven no mesmo, nunha vivenda, pero outra persona botanas da casa e van convivir, o que se chaman unidades de convivencia, pois conviven 2 na mesma casa. Hai que convivir e convivir xuntos. Eso a lei actual pon infinidade de problemas para que poidan aceptalo. É dicir, como moito ti podes percibir unha renta os 400 euros por vivenda. Se aí viven 2-3 familias, non é que cada unha perciba a súa venda, sino que tes que buscar a vida, estamos durante un tempo, pero despois tes que marchar. Pois ese é un dos aspectos tamén a reclamar. E aí, digo tamén por dar algún piropo, que non é todo negativo, é dicir, aí o que establece o borrador do decreto é que dan 12 meses para buscar unha nova vivenda, ampliables a outros 12. Pero que anteriormente o que di a lei, o que había era 6 meses. Entón, aí a incidencia xa fixemos nestos anos, xa conseguir saquen no borrador, digo, porque é algo que tamén para recoñecer o papel de que algo se escoita e algo tamén non é buenos e malos, sino que, ora, evidentemente o que reclamamos é que ni 12 ni 24. Mentras as circunstancias económicas sigan existindo,
pois tes que permitir que sigan convivindo no mesmo local. Pero o certo é que, de onde empezamos, do que establece a lei, 6 meses, ahora polo menos xa no borrador xa avanzamos hasta os 24 meses. Burocracia, simplificación administrativa, non burocracia, é dicir, todas as series de propostas por eso, e a semana pasada aprobou a Xunta de Galicia contratar, creo que son cerca de 40 profesionais en concellos para asegurar como se chama, recoñecemento da situación de discapacidade, que había retrasos, a lei di que ten que estar 3 meses e creo que estaban tendo de media un ano. Pois acordouse contratar personal específico en concellos e Xunta para garantir que se cumplan os prazos e reducir 2/3 partes a documentación requerida para solicitar o recoñecemento de discapacidade. Pois o mesmo, se é posible para a discapacidade para reducir un 2/3 partes da documentación, pois tamén será posible para a Risga, cando a gran maioría da documentación xa está, ou no Concello ou na Xunta xa testa a maioría da documentación. Pois o mesmo, reclamar o mesmo da... Pero eso a porofobia ten moito que ver. Esa idea de que se ti pides a Risga, algo malo farías. Por lo tanto, te voy a controlar a ver si realmente estás ahí en lo que estás, entonces dame tu cuenta bancaria, los movimientos, dame tus datos, dale a ver qué estás haciendo, que baches unha herencia, a ver que herencia es esta. Un tractor non me vale, un coche de terceira man, hasta aí 6 meses, si percibías un coche de segunda man, te daban, xa che contaba como ingreso e, por tanto, podían che quitar a Risga. Eso xa con circular interna, xa conseguimos que, non teñades conta se o coche ten máis de 5 anos de antigüedade, pero alguén ten que controlar que o coche ten máis de 5 anos de antigüedade, por lo tanto, en vez de dar cartos a xente, damoslle cartos a alguén que controla se os cartos... Esa é a trampa da burocracia. E por último, pero é importante sempre citalo, de transparencia na información, que parece unha tontería, pero ao final a nós tenos demostrado para hacer incidencia política que o máis funciona é ter transparencia nos datos, non depender do que che din político de turno, responsable de turno, senón ter datos objetivos que existen para comprobalo. Por exemplo, e aquí pedimos, pon os datos, por exemplo, de resolución de expedientes por cada concello galego. Seguro que sabedes as diferencias que hai entre que Caleo con Concello de Vigo, que tarda en resolver a Risga, que é un dos máis, e as peleas que hai no Parlamento, e as peleas que hai entre un votando a Xunta a culpa a Vigo e o de Vigo a Xunta. Esos datos existen perfectamente e están de cada concello galego, son disponibles. Non están publicados, pero son disponibles. E o conselleiro dixo no Parlamento hai un ano. Datos objetivos de cada... Pois en vez de decirlo no Parlamento e que, que echamos o vídeo e xa pusemos en redes, e sí, o Concello de Vigo é os 7 concellos galegos o que máis tarda en resolver as resolucións de Risga, con moita diferencia, pero en vez de ter que escoitar porque xa no Parlamento, porque o dio o conselleiro cos datos, pono nunha web específica e pon todos os datos de resolución, concello a concello, todos os datos dos cartos que se dá a cada concello para contratar personal para favorecer a Risga. Pon esa información que sea accesible para facilitarla, que non dependa de... Porque gracias a eso, por exemplo, un dos aspectos, e con isto é iso, que se conseguiu, por exemplo, que parece menor, pero isto xa para despois cando quito o micrófono tamén, pero vou anticipar aí dunha frase que o Concello de Vigo é o que ten a mellor política social e o que máis invirte na loita contra a pobreza. Non vou decir ni que sí ni que no, só vos digo que o Ministerio de Hacienda, gracias a bastantes anos de presións, publica todos os anos en Excel, é dicir, nunha folla de cálculo, non nun PDF de 400 páxinas que non hai quen mire aí, sino en folla de cálculo con o cual podes sumar, podes dividir os datos de execución orzamentaria, é dicir, o que gasta realmente cada un dos concellos en España, por partidas. E unha desas partidas se chama Protección e Promoción Social, que incluye servicios sociais e emprego. Non orzamento, non é o que vou a gastar o ano que ven en protección social, en servicios sociais, sino que gastei realmente. Está publicado, publica nunha folla Excel, insisto, fácil de ver, manipular. Non é fácil, pero non é... Los del 15M decían el PDF es casta. Pues no es en un PDF que hai que teclear e ponerte todo para indicaros. Non é Excel. E aí, a Asociación de Gerentes e Directores de Servicios Sociais, por exemplo, utilizan un informe que se chama, el informe, non me acordo como se chaman, pero fan un cálculo comparando concellos, dando ese dato e difundindo e dando un premio aos concellos que máis destinaron a promoción social, a servicios sociais no ano anterior, e o que menos. Non me acordo como se chama, non me acordo como é ahora o nome. Bueno, pois aí podedes ver se o Concello de Vigo está entre os premiados en base a datos oficiais, que é interventor de cada concello
o interventor lle pasa ao Ministerio de Hacienda, non interveñen partidos políticos no medio, datos oficiais de intervención que lle faza, aí podedes ver. Bueno, e aí, cando empezas a manexar datos reais do que invirte cada un e tal, aí en incidencia política é unha das cousas que máis aprendes a traballar, donde non hai ni blancos ni negros, que hai grises a hora de facer incidencia. Por eso a hora de facer, é dicir, ter datos e contar, por eso é unha das reclamacións, porque se acaban a gran maioría de debates e te podes centrar ao final no que interesa. Vale, co cal, bueno, me estendín 10 minutiños máis, pero, bueno, un pouco quise darvos esa visión, rentarvos por aí, e ahora falamos todo o que querades, vale? Disculpas polo retraso de 10 minutos. Gracias.